Excelentísimas y ilustrísimas autoridades, señoras y señores, como presidente de Nueva Economía Forum tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Galicia del Forum Europa que organizamos con la colaboración de Itinere y de su filial gallega Audasa. Hoy, dentro del ciclo electoral que venimos desarrollando tanto en Santiago como en Vigo y en A Coruña, tenemos el placer y el honor de recibir al alcalde de Santiago y candidato socialista a ser reelegido en el cargo, don José Antonio Sánchez Bugallo, al que va a presentar, y este es un motivo también de especial satisfacción, el ministro de Fomento y vicesecretario general del Partido Socialista Obrero Español, don José Blanco, quien tiene, por motivos de su cargo, que desplazarse a Madrid y no estará en el transcurso de todo el acto, pero sí le va a presentar ahora al señor alcalde. Señor ministro, la tribuna es suya. Muchas gracias, alcalde, delegado del Gobierno, secretario general del Partido Socialista, diputados, senadores, autoridades. Ya había tenido ocasión de presentar a Pepe Bugallo, José Antonio Sánchez Bugallo, precisamente en el Foro de la Nueva Economía que tuvo lugar en Madrid hace apenas un año. Aunque a diferencia de entonces, hoy tiene el aliciente especial de que estamos en Santiago, la ciudad por y para la que vive Pepe Bugallo. Hablar de su hoja de servicios es hablar de los éxitos de la ciudad en la que lleva ligado más de 25 años trabajando desde la corporación municipal. Pudo asistir como actor de primer orden a la declaración de la ciudad como Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en 1985 y del Camino de Santiago en el año 1993. Fue elegido alcalde en 1998, año en que la ciudad recibe de la Comisión Europea el Premio Europeo de Urbanismo en Planificación Local. Y desde entonces, casi todos los años de forma continuada hasta el presente, podríamos seguir enumerando galardones y reconocimientos a la ciudad en ámbitos como el medio ambiente, el turismo o el urbanismo. Y estas cosas no se deben a la casualidad. Suceden porque gente como Pepe Bugallo se preocupa cada día de que así ocurran, porque con su liderazgo Santiago es un modelo a imitar por las pequeñas ciudades de todo el mundo, un lugar que ha sabido conservar su historia, realzarla y compartirla con toda la humanidad como muy pocos lugares en el mundo han sabido hacerlo. Una ciudad de la que causa orgullo poder decir que uno ha vivido en ella, como es mi caso. Y este es uno de los mayores logros de Bugallo, hacer de Santiago una ciudad tan buena para sus visitantes como para sus habitantes. Porque Santiago es algo más que una ciudad bonita, es una ciudad que funciona. Paradigma de cómo un crecimiento urbano racional y planificado contribuye decisivamente a mejorar la calidad de vida de sus habitantes, de cómo protegiendo el entorno y el patrimonio se garantiza también una cobertura social a la población y se dinamiza el tejido económico, de cómo se integra una ciudad diversa, cosmopolita, antigua y moderna al mismo tiempo. Y todo eso, querido alcalde, vuelvo a repetir, no es fruto de la casualidad. Desde su capacidad de negociación y cooperación, Bugallo ha sabido poner en marcha instrumentos de gestión realmente eficaces para la ciudad, como el Consorcio de Santiago de Compostela. Desde la seriedad, la ambición y el amor por lo propio, ha sabido seguir marcando hitos como la consecución de la Capitalidad Europea de la Cultura en el año 2000 y la celebración con éxito de los Xacobeos de 1994, 2004 y 2010. Y desde la humildad, la cercanía y la sinceridad, los compostelanos han depositado su confianza en él para ser alcalde en 3 ocasiones consecutivas, en breve serán 4. Bugallo pertenece a esa generación de alcaldes que han modernizado la vida de las ciudades gallegas.
Uno de esos alcaldes necesarios para Galicia, ahora más que nunca, con proyecto de ciudad y con las ideas claras. Alcaldes que han conseguido hacer de la Galicia urbana un sinónimo de calidad de vida, con urbes que saben crecer conservando su pasado y mirando hacia el futuro. Precisamente el viernes pasado seguimos avanzando en este ámbito con la firma de un acuerdo por el que el Ministerio cofinancia con 1.341.000 euros actuaciones de rehabilitación de viviendas en la ciudad y su centro histórico. Y es que la vida de Bugallo no se puede concebir sin esta ciudad, pero también es cierto que sin Bugallo esta ciudad no sería la capital que es hoy. Bugallo ha transformado esta ciudad y nosotros vamos a ayudarle a que lo siga haciendo. Sé que el alcalde lleva años luchando por acabar con los problemas de tráfico. Por eso, este verano se licitarán las obras de ampliación a 3 y 4 carriles del AP9 en Santiago por un importe aproximado de 100 millones de euros. Pero antes, el próximo día 18 de mayo, vamos a abrir el túnel del Hórreo, acabando así con un histórico problema de tráfico que caracterizaba a esa zona. Con ello, mejoramos la seguridad vial y habilitamos una nueva avenida en superficie por la que se podrá acceder en el futuro a la estación intermodal de Santiago, estación de la que ya hemos licitado el concurso de proyectos el pasado viernes por un importe de 2,3 millones de euros. Y quiero también anunciarles que el aeropuerto de Santiago ha superado el récord de pasajeros por día el pasado domingo 24 de abril. Un total de 12.356 pasajeros, superando así en un 13% el anterior máximo alcanzado el 4 de abril de 2010, también domingo de Pascua. Por eso se hace cada vez más necesaria la nueva terminal que abriremos a finales de este verano, cuyas actuaciones en conjunto ascienden a más de 190 millones de euros. En definitiva, estamos axudando ao alcalde a construir o Santiago do futuro, non só para os composteláns, senón para todos aqueles que visitan a cidade. Unha visita que antes de que remate este ano se poderá facer por primeira vez nun tren de alta velocidade cando poñamos en servizo a liña Ourense-Santiago a Coruña. Alcalde, sabes que para seguir facendo Santiago do século XXI vas a poder contar co apoio do Ministerio de Fomento e tamén de que o Goberno de España e os cidadáns de Santiago seguirán contando coa túa capacidade de xestión e a túa determinación, porque sabemos que sempre estarás ligado ao servizo público, á túa cidade e aos teus veciños. Lles deixo co alcalde que máis fixo e que aínda lle queda moito por facer por Santiago. Querido Ministro, representantes de Nova Economía Fórum, delegado do Goberno, autoridades, senadores, deputados, subdelegados do Goberno, secretario xeral do Partido Socialista, alcaldes de municipios veciños de Santiago, presidente da FEGAN, candidato do Bloque Nacionalista Galego, amigas e amigos. A verdade é que produce un certo sonroxo oír falar desa maneira, casi estábamos acostumbrados a que eso se fixera nos funerales. Afortunadamente, agora hai eleccións e tamén as campañas electorales pois dan oportunidade de oír estas cousas e da que un se sonroxa un pouco. Eu quero empezar dándolles as grazas a todas e a todos vostedes por estar hoxe aquí e por acompañarnos durante esta mañán e por darnos a oportunidade de explicar que é o que facemos e, sobre todo, por que o facemos. Cando un se presenta, tal como explicou o ministro, a un cuarto mandato, pois hai determinadas explicacións que con carácter previo deben darse. De alguma maneira é obligado rendir contas do feito e tamén de alguma maneira é obligado explicar por que se presenta un
novamente a unhas eleccións, en este caso municipales. Eu intentarei dar estas explicacións, non sin antes agradecerlle ao ministro non só a súa presentación, sino, sobre todo, o moito e ben que está facendo por Galicia en xeral e por Santiago de Compostela en particular. A nosa comunidade será unha comunidade distinta despois do seu paso polo Ministerio e mellor comunicada co resto de España, mellor integrada no conxunto europeo e en moito mellores condicións. No caso de Santiago, despois falaremos de algunhas cuestións que pondrán en evidencia xustamente a magnitude deste aporte, desta colaboración. Cecais, antes de entrar en todo eso, hai unha cuestión previa que me gustaría aclarexar. Eu levo moito tempo en política e, sobre todo, na política municipal. Xa van algo máis de 2 décadas, casi 3, casi bota medo botar a mirada atrás. Pero que a mí sí me gustaría decir é que formei parte durante todo este tempo de un doble equipo, un equipo que é o Partido Socialista, pero tamén un equipo local en Santiago que sempre traballou con 4 ideas moi claras. A primeira era gañar para os cidadáns de Santiago o liderado da cidade. Parece raro que eu diga eso, parece que os cidadáns sempre deberían ser os que dirixiran a súa propia cidade. Eso na historia de Santiago non foi así. Tradicionalmente a nosa historia é que os cidadáns de Santiago eran espectadores de decisións que outros tomaban para a cidade de Santiago. Foran os nosos arzobispos durante moitos séculos, eles decían facer isto, facer aquelo, cambiar así, cambiar alá, pero os ciudadanos non tiñan protagonismo. Incluso despois das Cortes de Cádiz, cando por fin empezan a aparecer o concepto de cidadán, propiamente os cidadáns tuveron moitísimas dificultades para poder decir que cidade querían ter. As eleccións democráticas de 1979, por primeira vez, nos dan unha oportunidade real de que os ciudadanos, a través do seu voto universal e secreto, poidan decidir quenes son os representantes e por primeira vez estes representantes gozaron de unha capacidade real para poder decidir que modelo de cidade querían construir. Este era o noso primeiro objetivo, ganar para os cidadáns ese liderado da cidade. O segundo era un objetivo tamén histórico e era recuperar para Santiago unha posición central. Non me vou alongar aquí porque en algún dos outros desayunos que tuvemos xa falei deste tema. Santiago, coa reforma do novo réximen, perdeu a súa posición central, perdeu a súa provincia, coa entrada do ferrocarril que entrou polas liñas Monforte, Lugo, Coruña e Ourense-Vigo. Santiago quedou desconectado das grandes vías de comunicación. Ás veces teño comentado, incluso en broma, que a conexión coa Coruña, coa capital provincial, tardou máis de 70 anos en construirse e a conexión con Ourense tardou casi un século, é dicir, hasta 1958 non se inaugurou este ferrocarril. Por lo tanto, Santiago foi unha cidade que perdeu esa centralidade desde todos os puntos de vista e nós considerábamos un objetivo recuperala. O terceiro, lóxicamente, era ofrecer aos ciudadanos de Compostela as oportunidades e a calidade de vida que lle correspondían. E o cuarto, nunha cidade como esta, tiña que ser preservar a nosa herencia cultural, o noso patrimonio histórico, que en aqueles momentos se vía severamente amenazado. Había 2 instrumentos que desde o primeiro momento consideramos que iban a ser imprescindibles. Un, sin lugar a dúbidas, é a planificación, ter un proxecto. Decía outro día Rubén nunha frase que eu digo moi a menudo tamén, que a verdade que non sei de quen é, que ningún vento sopla favorablemente a quen non sabe a donde vai. E é así, é necesario ter un plan, saber a donde se quere ir, despois se traza a ruta, pero se non temos un plan é imposible que cheguemos a ningún sitio concreto. Acabaremos chegando a donde nos leven as olas ou a donde nos leve o vento. E o segundo objetivo, nunha cidade de tamaño medio como este, o segundo instrumento era a colaboración institucional. Esas 4 líneas, esos 4 obxectivos e esos 2 instrumentos foron e siguen a ser para nós ferramentas fundamentales de actuación política. O segundo punto era rendir contas do feito. Cando un leva 12 anos de alcalde, podía ser unha cuestión excesivamente longa. Por lo tanto, limitareime a dar simplemente algúns rasgos.
Dos primeiros mandatos dos dous primeiros subliñarei 4 nada máis. Un, o obxectivo de conseguir que Santiago fora reconocido como capital de Galicia. Parece obvio, pero Galicia non tiña capital, o Estatuto de Autonomía non establecía capital de Galicia e a Lei de Sedes Autonómicas establece que Santiago é a sede das institucións autonómicas, pero Galicia non tuvo capital hasta o ano 2002 en que se conseguiu aprobar o Estatuto da Capitalidade que no seu artigo primeiro di que Santiago é a capital de Galicia e a sede das institucións autonómicas. Ese reconocimento formal e legal que moita xente daba por feito nunha cidade de símbolos como esta sabíamos que era absolutamente fundamental para evitar que estuvera sometido a permanentes avatares e debates ese tema. O segundo é impulsar as grandes infraestructuras de comunicación que devolveran a Santiago esa posición central do conxunto do noso país. O terceiro sería o impulso dunha política urbanística, sobre todo orientada a vivendas protegidas. Galicia tomou a decisión de ubicar as súas sedes en Santiago de Compostela no ano 1981. Foi unha decisión, desde o meu punto de vista, correcta, positiva e da que non podo falar máis que ben. Pero é que é verdade, hai que reconocer que determinadas limitacións dificultaron tomar outra serie de decisións que acompañaran esa primeira decisión principal, como, por exemplo, o articular unhas propostas de vivenda pública que lle deran unha alternativa aos funcionarios e traballadores que con ese motivo se tiñan que trasladar á capital. Bueno, todo isto dou lugar a un fenómeno conocido sobradamente e que transformou o que hoxe podíamos considerar a área urbana de Santiago, pero o certo é que na propia ciudad só un porcentaxe moi pequeno desta población se poido asentar en ela. Nos consideramos fundamental impulsar esa actividade urbanística, promover a construción de vivendas protegidas e tratar de ofrecer unha alternativa á xente de Santiago e tamén a aqueles que en Santiago se querían instalar. En este sentido, compre decir que aproximadamente en estes 12 anos se construíron unhas 15.000 vivendas, delas algo máis de 4.000 de protección oficial. E o cuarto sería o impulso da diversificación económica. Nós sempre aspiramos a que a nosa ciudad non fora unha cidade especializada. Queríamos que tuvera diferentes patas e unha delas era unha pata industrial e empresarial que nos entendemos como, digamos, algo que debe ser reforzado na nosa cidade. En ese sentido, houve unha aposta polo solo industrial que nos 2 primeiros mandatos se expresou na construción de 2 novos polígonos que foron Costa Bella 1 e Boisaca. En relación ao ano 2007-2011, este último mandato, considero que é necesario salientar tamén algúns aspectos que me parecen realmente importantes. O primeiro que hai que decir, e non é unha sorpresa para ninguén, é que o escenario económico non tuvo nada que ver co que nos esperábamos. Cando nos presentamos ás eleccións municipales en maio de 2007, nos presentamos en unha etapa de gran expansión económica na que creíamos que todo ou casi todo era posible. A realidade é que ese escenario empezou a mudar bastante rapidamente. O certo tamén é que, a pesar da mudanza dese escenario económico, como logo veremos en un breve repaso, non só non foi un mandato perdido, sino que foi un mandato extraordinariamente ben aproveitado, tanto polas cousas que se fixeron, como, sobre todo, polas bases que se puxeron cara ao futuro. E tratarei de explicarlo brevemente. O primeiro, como sempre para nós, é que fomos capaces en este mandato de planificar o futuro. Outubro de 2008 se aproba definitivamente e entra en vigor o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago, con vixencia ata o ano 2024. Sustituímos o anterior de 1990, que xa estaba esgotado porque estaba cumplidos os seus obxectivos, por un novo plan que dibuxa a cidade que queremos ter no ano 2024. No propio ano 2008 aprobamos definitivamente o Plan Estratégico da Cidade 2008-2020. É un plan que define as 10 grandes líneas de traballo da cidade, marcándonos 10 obxectivos que temos que conseguir en cada línea e que pretende, dibuxar desde o punto de vista urbanístico que cidade queremos ter e outro desde o punto de vista social e económico que cidade queremos ter para o ano 2020. Tamén
En este cuatrienio actualizamos o Plano Estratégico de Turismo ata o ano 2015 e tamén se aprobou a programación plurianual do Consorcio. Por lo tanto, creo que hai unha primeira faceta que é a de planificar e programar o futuro que quedou ben coberta. En segundo lugar, eu creo que a parte máis destacada, e aquí o papel do Ministerio de Fomento é absolutamente fundamental, o balance sería completamente distinto probablemente se o ministro non se chamara Pepe Blanco, incluso ainda que o mellor fora da nosa mesma formación política. O certo é que é onde se produce o cambio máis significativo tamén. Por unha parte, no aeroporto de Lavacolla, que nós aspiramos a que se consolide como aeroporto de referencia en Galicia, compre decir que no ano 2007 o noso peso relativo no sistema aeroportuario galego era o 43%. No ano 2009 era o 47%. No ano 2010 o 49,76%. E no primeiro trimestre do 2011 o 51,4%. Quer dizer que se vai producindo un proceso de consolidación moi potente deste aeroporto, con uns crecimentos que, por exemplo, no primeiro trimestre deste ano son os maiores de España, considerando os 25 maiores aeroportos do país. É moi importante tamén en este cuatrienio o remate da autovía Santiago-Ourense, as autovías de Noia, do Barbanza e da Estrada, que contribuyen a reforzar esa posición de centralidade de Santiago de Compostela. E tamén, querido ministro, o inicio das obras da autovía Santiago-Lugo cos 4 tramos que se iniciaron ao longo deste mandato. Mais aló de que por razóns presupostarias se vayan a rematar no 2013 ou no 2015, o importante é que se está facendo e que xa vemos aí esa autovía e que iso non ten volta atrás. Nunha cidade que ten máis de 1.200 anos de historia, como é a nosa, o problema de 2 anos arriba ou abaixo non é o problema que nos quite o sono. O que nos quita o sono é que as cousas se fagan e se fagan ben, e se están facendo ben. E hai un último eixo no que, desde o meu punto de vista personal, me produce unha enorme satisfacción. Eu non podo olvidar que eu son fillo de ferroviario e vivín toda a miña infancia nunha estación de tren. Por lo tanto, he feito vin en Santiago a vivir a unha estación de tren. Foi a miña primeira casa en Santiago de Compostela, que é o que está sucedendo co tren de alta velocidade. Decía que se no século XIX Santiago, que foi a cidade que fixo o primeiro ferrocarril de Galicia, Santiago Carril, construído polo avó de Camilo José Cela, desgraciadamente solo viña de Carril a Santiago e de Santiago a Carril. É dicir, como decía antes, a conexión a Coruña houve de tardar 70 anos máis e a Ourense casi 90 anos máis. Por lo tanto, que tivemos o primeiro ferrocarril de Galicia constituye un motivo de orgullo enorme. Decir que hoxe a línea Santiago-Coruña de alta velocidade está xa feita, pendiente, electrificándose en este momento. Santiago-Ourense está prácticamente rematada, pendiente de inaugurarse este mismo ano. Santiago-Lugo está tamén en un estado moi avanzado de execución. Por lo tanto, se produce nestes 4 anos un avance significativo e, desde o meu punto de vista, irreversible nas grandes infraestructuras de comunicación. Hai unha terceira línea que é fundamental, que é reforzar o atractivo da cidade e preparar as bases para o posterior despegue económico. Eu aquí teño que salientar 2 aspectos diferentes por non alargarme. Un é a construción do Parque Empresarial da Xionlla, que está sendo construído pola Xunta de Galicia. E nós así o reconocemos e así o decimos. Tamén é certo que a Xunta de Galicia construye a petición do Concello de Santiago por gran insistencia do Concello de Santiago e a cambio de un compromiso alcanzado co presidente Fraga no seu día. Hai outros 2 polígonos máis, que son Costa Bella 3 e Formarís, que Dios mediante serán adxudicados en este mesmo mes de maio. Hai, como sempre, algunhas dificultades en todo este tipo de procesos, pero as plecas están abertas. A semana que ven confío en que a empresa que está facendo a valoración das máis de 70 ofertas que se presentaron para as obras concluya os seus traballos, e a miña intención é deixalos adxudicados en este mes de maio.
co obxectivo de que nos 2012 estén plenamente operativos os 3 polígonos industriales. Tamén fixemos, en estes 4 anos, un enorme esforzo de millora da imaxe urbana da cidade, con recursos propios e con recursos alleos. Eso nos permitiu invertir máis de 80 millóns de euros en determinadas obras, tanto na cidade como no rural. 80 millóns de euros nos que xogaron un papel destacado os 26 millóns aportados polo Plan E, tamén xogaron un papel destacado os 12 millóns aportados pola Xunta de Galicia a través de diferentes convenios como de travesías ou do casco histórico, pero máis de 40 foron aportados directamente desde o propio orzamento do Concello de Santiago de Compostela. Decir tamén que consolidamos a Compostela como destino turístico. En anos especialmente difíciles, temos que decir que, de acordo co que prevé o Plan Estratégico de Turismo, avanzamos na desestacionalización, no perfil do viaxeiro e na cobertura xeográfica. Cada vez ven máis xente, ven xente de países máis diferentes e ven xente por motivacións máis distintas a Santiago de Compostela. A todo isto, podía añadir multitud de actuacións, por exemplo, rehabilitación do casco histórico, entre as que non quero deixar de salientar dúas que me parecen especialmente relevantes. As dirixidas desde o Consorcio de Santiago, por exemplo, co Banco de España, o antigo Banco de España e a Casa do Cabildo para a creación do Museo da Cidade e das Peregrinacións, ou o excelente traballo desenvolvido por Nova Caixa Galicia, antes Caixa Nova en este sentido, cos 2 centros extraordinarios que montan o casco histórico de Santiago, tanto o da Plaza de Cervantes como do edificio do Pilar, que próximamente veremos inaugurados. Afondamos na cohesión social, novos parques, multitud de cousas. E todo isto fixemos facendo frente tamén a retos especiales destes 4 anos. Só vou a salientar 2. O Ano Santo, que é un escenario, digamos, económicamente complexo, nos obligou a asumir gastos extraordinarios en materia de seguridade, de limpieza e en outras materias, pero que finalizou con un resultado excelente, o igual que a visita da súa santidade o Papa, que ambos os dous xuntos constituíron enormes éxitos de promoción para a cidade. En suma e en resumen, fomos quen de xestionar a cidade en un escenario económicamente difícil. Fomos quen de invertir máis de 80 millóns de euros en estes 4 anos que consolidan a Santiago 4 anos máis como a cidade de Galicia con maior inversión per cápita. Levamos xa 20 anos encabezando ese ranking da maior inversión per cápita das cidades de Galicia. E todo iso un escenario no que o orzamento municipal baixou de 115 a 95 millóns de euros. O orzamento municipal no ano 2007 eran 115 millóns de euros, este ano 2011, 95. Alguén pensará que foi con un recurso á débeda extraordinario. Pois eu creo que a parte máis significativa é que o montante total da débeda do Concello baixou de 81 millóns de euros o 1 de xaneiro de 2007 a 66 millóns de euros o 31 de decembro de 2010. Sinceramente, creo que fomos das escasísimas administracións públicas que en un escenario tan complexo como este fomos capaces de xestionalo e en riba de reducir o endeudamento da propia institución. Paso o que xa é a última parte da miña intervención, que, lóxicamente, cando un se presenta á reelección, se presenta non para que lle agradezan os servizos prestados, sino esencialmente pensando no que pode ofertar para o próximo mandato. Eu aí vou intentar centrarme en 6 obxectivos que creo que son os que deben marcar un novo mandato no caso de que teña a honra e a responsabilidade de encabezar. Se queres, como cuestión previa, compre decir 2 consideracións que me parecen importantes. A primeira, que eu non creo que Galicia vaya a salir da crise mentras España non salga. E a segunda, que non me imagino que Santiago de Compostela poida entrar en un período de expansión económica se o conxunto de Galicia non é capaz de superar a actual situación. Por lo tanto, máis alá de que un este un pouco mellor ou un pouco peor, vaya un pouco máis adiante ou un pouco máis atrás, vaya no camarote ou vaya abaixo na sala de máquinas, o que é certo é que imos todos no mesmo barco. E isto é necesario entendelo así. E o segundo, que é necesario ser consciente
de que o escenario económico para os anos 2011-2015 van a ter que estar marcados polo rigor presupostario. Partir de outra hipótesis creo que sería completamente equivocado e nos levaría a cometer erros importantes. En ese sentido, as nosas 6 grandes líneas de traballo van a ser a primeira, continuar a desenvolver o Plan Xeral de Ordenación Municipal do ano 2008 ao 2024, por exemplo, planificando e desenvolvendo tanto suelos industriales como residenciales. Por que facemos eso? Pois o facemos porque, en primeiro lugar, en Santiago se está sostendo relativamente ben a demanda de vivenda. Voulles a dar un dato. No cuatrienio 2003-2007, en Santiago de Compostela se cometeu a construción de 5.000 novas vivendas. No cuatrienio 2007-2011 se acometeron casi 4.000. Quero dizer que houve unha baixada, pero unha baixada que non foi un desplome e que non foi unha caída. Incluso anos como 2008-2009, desde o punto de vista de licencias, foron anos que estuveron perfectamente á altura de calquera dos vos anos. Estamos falando de 1.300 e 1.066 vivendas novas cada un desos anos. Por lo tanto, son cifras realmente importantes e significativas. Pero, sobre todo, que é importante e significativo que no momento en que empece o despegue económico, o que teña suelo urbanizado, o que teña o solo planificado, o que teña o solo preparado, é o que estará en mellores condicións de acoller os investimentos que se vayan a producir, sea de empresas que en ese momento tomen a decisión de implantarse, van a intentar escoller o mellor sitio, pero sobre todo van a intentar escoller o sitio donde teñan solo disponible para poderse implantar. Nós imos a chegar con moito solo disponible, aproximadamente con 2 millóns de metros de solo industrial, e creemos que somos, ademais, no mellor sitio ou nun dos mellores sitios. Por lo tanto, para nós é moi importante seguir desenvolvendo ese planeamento para aproveitar as oportunidades da recuperación e para estar listos no momento no que se inicie. Tamén continuaremos a desenvolver o Plan Estratégico de Turismo nas líneas que antes falaba, pero diso falarei algo máis despois. Segundo, con relación ás grandes infraestructuras, nosa aspiración que temos, lóxicamente, determinada polo Ministerio de Fomento, e volvo a reiterar, inauguración da nova terminal aeroportuaria no ano 2011, en concreto no mes de setembro, é a aspiración que temos. Polos datos que daba o Ministro, se require esa nova terminal xa con carácter inmediato para dar solución ao crecimento do transporte aeroportuario no noso aeroporto. O AVE Ourense, Santiago, Coruña, o compromiso que temos do Ministro é este mesmo ano 2011 de facer ese recorrido. Incluso temos fixada unha data que eu non vou a decir e que o gallá se poida cumplir ese día tan significativo para Ourense e para tantas cousas, para poder facer ese percorrido xa en un tren AVE Ourense-Santiago-Coruña. En este ano 2011, a línea Coruña-Santiago-Vigo para o ano 2012, o AVE a Madrid no 2015 e a estación intermodal no 2015. A estación intermodal vai cambiar moitas cousas en Santiago de Compostela. Vai estar dentro no corazón mismo da propia ciudad, e iso é moi importante. Aí vai estar concentrado estacionamento, autobuses, AVE, e debe estar correctamente ou ben comunicada co aeroporto. A nosa aspiración é que a medio plazo sea a través dun metro lixeiro ou a través dun tren lixeiro. Pero, en todo caso, mentras eso non se produce, será por carretera e debe estar perfectamente comunicado, porque os 3 sistemas de transporte, ferrocarril, carretera e avión, deben estar perfectamente conectados. A estación está a 11 kilómetros do aeroporto, por lo tanto, é perfectamente factible organizar un percorrido que en menos de 15 minutos asegure a conexión entre unhas e outras. E, por último, a duplicación da AP9. A duplicación da AP9 vai nos permitir conectar a Nacional 550, a AP9, os polígonos industriales e a autovía de Lavacolla, que é o primeiro tramo da autovía Santiago-Lugo. Por lo tanto, para nós é unha actuación decisiva. O terceiro sería organizar as potencialidades de Compostela para o crecimento económico. Nós queremos impulsar o desenvolvemento económico, buscamos a diversificación da base económica e apostamos
polo emprego de calidade e polo emprego que aporte innovación e tecnoloxía. Nos hai moitas cousas que, ainda que o Concello teña poucos recursos e poucas competencias, hai moitas cousas que podemos facer. Por exemplo, no ámbito da oferta de solo industrial, pois aparte dos 3 polígonos que asumimos o compromiso de que deben estar rematados e postos a disposición dos usuarios no ano 2012, seguiremos apostando polo parque tecnolóxico. É unha bella aposta que nos continuaremos a insistir diante da comunidade autónoma e en colaboración coa Universidade de Santiago. Si hai problemas en San Marcos, que é onde está previsto, que se traslade. Afortunadamente, o noso término municipal ten territorio e hai opcións e nós temos lugares previstos para o traslado dese parque tecnolóxico. O que non é asumible é que se utilice o trazado do Camiño de Santiago e as dificultades que hai para definir ese camiño como disculpa para seguir aplazando sine die o desenvolvimento dese parque. Impulsaremos novos parques empresariales, por exemplo, vinculados ao aeroporto de Lavacolla. E incluso nos comprometemos, a mentras eso non este operativo, a potenciar desde a empresa municipal de Movisa naves e locais en réximen de aluguer, a potenciar esa oferta. Tamén queremos, e este é outro apartado distinto, que é importantísimo adecuar a oferta educativa ás demandas do tecido económico. E isto ten dúas partes. Nos estamos atopando moitas veces con que os empresarios reclaman determinado tipo de profesionales. E nos atopamos con que, por exemplo, na formación profesional se forman outras especialidades distintas. E, ao final, iso é un tema que se ten que resolver. Non se pode organizar a formación profesional ou a formación ocupacional, que é moi importante, en función da titulación dos profesores que teño disponibles como criterio fundamental. Tense que organizar en función das demandas que fai a propia sociedade e das posibilidades de atopar emprego dos propios alumnos. E a segunda línea é avanzar e colaborar coa Universidade de Santiago no reconocimento e na definición do seu mapa de titulacións. Un deles, por exemplo, que para nós é profundamente doloroso, é a situación do Centro Superior de Hostelería de Galicia, que, sen lugar a dúbidas, é o centro máis prestixiado ou un dos máis prestixiados de España na súa materia e que a súa titulación non ten reconocimento oficial. Por certo, un centro que é titularidade da Consellería de Cultura. É dicir, para máis sorpresa, esa é unha situación anómala que se debe resolver. O apoio á cultura dos emprendedores. Acabou e pasou e a historia a época na que todo o mundo aspiraba a un empleo fixo ou aspiraba a ser funcionario. É necesario fomentar e facilitar a posta en marcha de novas empresas e a difusión da cultura dos emprendedores. E no ámbito do turismo, o noso objetivo sigue sendo desestacionalizar, diversificar o orixe geográfico, diversificar os motivos da visita a Santiago e aumentar a estancia. Para conseguir eso hai dúas grandes líneas. Un é ampliar o atractivo turístico da cidade. Temos que reforzar a imaxe de Santiago non só como cidade religiosa, que é moi positiva, pero senón tamén como cidade cultural e moderna. Por exemplo, poñer en valor a nosa oferta cultural e a nosa arquitectura. Temos que reposicionar a Santiago de Compostela como cidade europea dentro do marco da oferta turística global. E temos que poñer en valor dentro da nosa cidade recursos turísticos que ainda non están postos suficientemente. Uns poden ir referidos ao Interland. Non debemos ter ningún reparo en traballar conxuntamente con outras cidades ou con outras partes de Galicia e poñer en valor as Rías Baixas, as Rías Altas ou a Ribeira Sacra desde Santiago. A nós o que nos interesa é que o turismo que entre por aquí se quede en Galicia o maior tempo posible. Eso é positivo para nós e é positivo para toda Galicia. Eu creo que debemos reforzar esa línea. Hai algo que é importante tamén, que é unha referencia á cidade da cultura, pero como a farei ao final non o vou decir agora. E algo que é importante tamén é fortalecer, e a segunda línea, a presencia de Santiago dentro do Camiño de Santiago. Todos damos por sentado que os camiños de Santiago acaban en Santiago, pero ao final resulta que en moitos camiños Santiago apenas está presente ou está diluído. Necesitamos reforzar esta presencia. Hai un cuarto reto que vai ser fundamental en estes 4 anos, que é a xestión da mobilidade. En este momento temos elaborado o Plan Municipal de Mobilidade Sostible.
Ese plan, perdón, casi me caigo aquí, ese plan está elaborado e está guardado. Por que está guardado? Porque é un plan enormemente complexo que requiere sacrificios, esforzos e decisións que cecais non é este o mellor momento para ter un debate sereno acerca do mismo. O primeiro que nos marca un plan de mobilidade urbana sostible é que debemos priorizar, debemos ser capaces de decir cal é o noso orden de prioridades. Os peatóns, o transporte público, os vehículos privados, en que orden colocamos todo eso. Eso é unha decisión, sin lugar a dudas, que dá lugar a moitísimo debate. E o segundo elemento que é moi importante en todo isto é a xestión da mobilidade metropolitana. En Santiago de Compostela temos unha característica especial. O 75% dos coches que se moven pola ciudad non son de Santiago. É evidente que non é posible atopar ningunha solución para a circulación que non teña en conta ese feito de que 3 de cada 4 coches non son de este municipio. Temos que darlle algún tipo de solución a ese transporte ou a esas demandas de transporte, basicamente desde o noso Interland, desde a comarca de Santiago. Hai un paso positivo que foi o plan de transporte comarcal. Como tal paso positivo o valoramos. Pero nos queremos que é un paso positivo na dirección correcta, pero insuficiente. É dicir, a única solución pasa realmente por articular o transporte da comarca, entendendo que hai unha especie de Santiago grande, hai un Santiago que é un municipio, pero hai outro Santiago área máis grande que ten unhas demandas de comunicación que son basicamente desde o centro hacia a periferia e da periferia hacia o centro, e temos de que dar solución. E a solución pasa por unha alternativa potente de transporte público e por aparcamentos en orixe. Iso é un bello debate que mantemos desde hai anos, pero unha vez que a xente colle o coche e entra na cidade, é moi difícil que non leve o coche a donde quere ir, que acepte deixalo a 1 kilómetro. A solución é que deixe o coche no Milladoiro, que deixe o coche en Bertamiráns, que deixe o coche nos Tilos e que desde ali colle un autobús e veña en autobús a Santiago. Se entra no coche en Santiago, nos vai costar moitísimo máis convencelo. Nos eso plasmamos na creación do Consorcio da Área Urbana de Santiago, do Consorcio de Transportes. Por último, continuaremos desenvolvendo áreas de estacionamento reservado a residentes, porque temos que protexer a población local e das zonas 30. Iso vai orientado para poder facer compatibles diferentes sistemas de transporte. O punto número 5 é todo relacionado coa cidade a escala humana. É do máis importante, pero todo o mundo o dá por feito. Todo o mundo dá por feito que a cidade ten que ser unha cidade segura, e o é, procuraremos preservala, que a cidade ten que estar limpa todos os días. Santiago é unha cidade limpa, pero eso costa moito, pasa que eso non se ve e se dá por feito, que Santiago teña que ser unha cidade ben conservada. Facemos o que podemos para mantela no mellor estado de conservación. En calquer caso, aposta por esa cidade vivible, por esa cidade con igualdade e cohesión social, por esa cidade que debe apoiar os máis desfavorecidos, sean a terceira idade, especialmente os que viven sós, sean aquelas familias desestructuradas ou en condicións económicas moi precarias, e especialmente ocupándonos polos nenos. Outro tema que é moi importante é estender a rehabilitación. Actualmente temos 3 áreas de rehabilitación integral en Santiago. Falaba antes o ministro do convenio que asinamos. Témolo que estender. É dicir, é evidente que zonas como Vite e Almáciga, que son edificios dos anos 70, sin ascensor, pero que a xente que daquela tiña 30 anos ou xe ten 70 e reclama un ascensor, pois é necesario incluílas dentro dos programas de rehabilitación. Vite, Almáciga, Belvís, San Pedro, hai diferentes áreas da cidade que temos que pelear para que sean declaradas das áreas de rehabilitación integral. E seguiremos apostando polas zonas verdes. É unha cidade que para nós é unha sinal de identidade. Nós temos perto de 2 millóns de metros cuadrados de zonas verdes de titularidade municipal. Aí non contamos as áreas que sean da universidade ou que sean da Xunta ou que xestione a Xunta, senón estaríamos en 3,5 millóns aproximadamente. Bueno, é unha dotación importante. Pero nós temos un criterio que protexer as diferentes áreas de crecimento da cidade con aneles de zonas verdes.
se fixo co casco histórico, un conxunto de parques, se está facendo coa cidade moderna, nos queda un moi importante que vai ser a principal aposta, que é o das Brañas de Sar. Son 365.000 metros que unirán o actual parque da zona de Pontepedriña cos parques de Fontiñas. Bueno, configuraremos aí unha gran zona verde todo ao redor do río Sar, na que xa temos en este momento de propiedade municipal uns 400 e pico mil metros, e con esos 365.000 serán 800.000 en esa área. E todo isto temos que facelos en un escenario no que a eficiencia, a calidade, a austeridade e a transparencia na xestión de recursos públicos ten que ser fundamental. Debemos asumir que os crecimentos de ingresos nas administracións públicas nos próximos 4 anos van a ser moi pequenos. E, en cambio, temos que asumir que as dificultades de acceso ao crédito nos próximos 4 anos van a ser moi grandes. Por lo tanto, eso nos vai obligar a establecer un orden claro de prioridades, a xestionar ben os recursos económicos que teñamos, a sacrificar, sin lugar a dúbidas, algunhas cuestións secundarias. E, desde logo, a facelo coa máxima transparencia para que cada cidadán poida saber en tempo real en que se recastan os recursos económicos que ele está aportando ao seu concello. Non van a ser tempos tampouco de aumentar a presión fiscal de forma significativa. E, desde logo, desde o noso punto de vista, o camiño ten que ir por donde eu estaba dicindo. Non quero rematar a miña intervención sin facer 3 consideracións finales. E esas 3 consideracións finales, unha fan referencia á Cidade da Cultura. A Cidade da Cultura está aí. Houbo moitísimo debate sobre ela e seguramente habría argumentos para seguirlo debatindo. Pero o importante é que está aí, que hai 300 millóns de euros invertidos do conxunto dos galegos na Cidade da Cultura e que o que xa pasaron é os tempos de dedicarnos a interpretar a Cidade da Cultura e o que hai que facer é poñela a andar. Por tanto, é a traballar. O segundo é que o primeiro reto que ten que asumir a Cidade da Cultura é a súa comunicación, a súa integración na cidade de Santiago e a súa integración coas vías de alta capacidade. Nós aí apostamos polo teleférico porque nos parece, na conexión coa cidade, o sistema máis vistoso, de menor impacto e con máis atractivo. A segunda línea é a universidade. Santiago non sería o que é sen a súa universidade. Nós temos que pechar filas e establecer unha alianza estratégica coa Universidade de Santiago. Temos que instrumentar un apoio explícito ás grandes iniciativas da Universidade como Campus Viva. Temos que promover iniciativas como crear un clúster do coñecemento sanitario ou da biomedicina para poñer en relación e para axudar a poñer en valor o resultado dos magníficos centros de investigación que temos vinculados á Universidade e ao Hospital para comercializar, por exemplo, as patentes que aí se están producindo. E, desde logo, impulsaremos o Parque Tecnolóxico. Como conclusión final, simplemente lles vou a decir 2 cousas. A primeira é que Santiago, como decía ao principio, non vai salir da crisis se non sale en Galicia ou España. Pero creo que podemos poñer o noso esforzo para axudar a que Galicia e España salgan antes da crisis. E, desde logo, nos estamos en condicións de salir antes, mellor, de forma máis potente, de forma máis sostida que moitas outras cidades ou moitos outros sitios, porque levamos un gran traballo feito, porque estamos no sitio oportuno e porque temos a capacidade de facelo. As crisis supoñen golpes moi duros, pero tamén oportunidades, e nós debemos aproveitar esa oportunidade para reforzar a posición da cidade. E xa a consideración final, é dicir, que eu penso que o éxito de Santiago, en boa medida, non foi debido a unha persona chamárase Xerardo Estévez ou chámese Pepe Bugallo en este momento, que encabece e lidera ese proxecto. Eu creo que a clave do éxito esencialmente foi que sempre fomos capaces de ter un bon proxecto. Sempre fomos capaces de ter un bon equipo capaz de levar ese proxecto adiante. E, sobre todo, sempre tuvemos constancia no empeño, porque o que desiste ou non ten constancia no empeño tampouco acaba alcanzando os seus obxectivos. E, modestamente, eu me presento a estas eleccións convencido de que esos 3 elementos os podo garantir. Moitas gracias pola súa paciencia e moitas gracias pola súa asistencia. Me alegra mucho, ¿no?
Muchas gracias, señor alcalde. Hay muchas preguntas. Naturalmente, usted puede responder en galego. Yo le entiendo y trataré de seguir el coloquio con normalidad. Le agradezco, eso sí, la mayor brevedad posible. Farei o que poida. Non é a brevedade non é o meu mérito principal. Miguel Magdalena, del diario El Mundo, dice: si uno escucha a Conde Roa, el candidato del Partido Popular, parece que la ciudad vive en la parálisis. Sin caer en catastrofismos, ¿qué problemas reconoce usted? ¿Qué autocrítica hace después de 13 años? Mire, creo que non hai peor cego que o que non queira ver. É dicir, calquera que pasee por Santiago e que teña un mínimo de memoria, pois terá unha valoración concreta de se é verdad que a cidade vive na parálisis ou non. Problemas e autocríticas, hombre, sinceramente, non hai ninguén que teña unha xestión que diga nunca se equivocou. Pero eu creo que dentro de eso, que ninguén pode decir que nunca se equivocou e eu tampouco, creo que houve dúas virtudes moi importantes. Unha que sempre planificamos moi ben, outra que todos os temas foron moi debatidos, incluso en ese sentido o estar en un goberno de coalición nos obliga a debatir máis do que sería habitual en un goberno con maioría. Voulle poñer un exemplo. En este mandato pasado nós tuvemos moitos debates cos nosos socios polo tema dos orzamentos. Que había que facer? En unha etapa de crisis, as administracións deben botarse para diante ou deben actuar con maior prudencia. É moi difícil, porque se a crisis vai durar moi pouco tempo, asumimos riscos, nos botamos para diante. Pero se se prolonga e nos botamos por diante, resulta que no momento en que se inicia a recuperación, a institución leva as alas cargadas de plomo e non pode voar. Bueno, nós optamos pola prudencia, pero foi con un grande debate. Por exemplo, o dato que lle din do endeudamento do Concello, que é perfectamente contrastable. Eu creo sinceramente que hai pouquísimas institucións públicas en España que poidan decir a día de hoxe que a súa débeda é significativamente inferior á que tiñan hai 4 anos. Non conozo de feito ninguna. Quer decir que non creo que cometéramos grandes errores. David Lombao, de Xornal de Galicia, dice: ¿qué opinión le merece que el presidente Feijóo distinga entre alcaldes que gobiernan limpiamente, entre comillas, y los que lo hacen a través de bipartitos? En relación con este mismo tema, Amelia Lemos dice: sea cual sea el resultado de las elecciones, es decir, aunque usted consiguiera mayoría suficiente por sí solo, ¿seguirá gobernando con el bloque? Vamos a ver. En primeiro lugar, o de bipartitos a mí non me gusta nada. Eu presido un goberno de coalición. Non é un goberno bipartito. É dicir, cando un concelleiro dun área determinada fai algo, para ben e para mal, é o conxunto do goberno que o fai e o que se sinta representado por ese concelleiro e, polo tanto, que temos que asumir o beneficio e a responsabilidade se as cousas non se fan ben. E, desde logo, nos gobernos que eu presidín sempre compartimos ese espírito e esa filosofía. Nos preocupamos moito de definir cales eran os obxectivos e as prioridades e eu sinceramente teño que expresar unha satisfacción de como funcionou. Efectivamente hai 2 partidos, pero que hai un goberno de coalición. Por certo, todo o mundo pon de exemplo a Alemania. Teño que lembrar de que en Alemania todos os gobernos desde hai 60 anos son de coalición, sea cristiano-demócrata, socialdemócrata, cristiano-demócrata, liberal, socialdemócrata, verde, socialdemócrata, todas as variantes que vostedes se poden imaginar, pero desde Konrad Adenauer, todos os gobernos da República Federal Alemana son gobernos de coalición. E a mí non me dá a impresión de que a Alemania lle vaya moito peor que a España, polo menos polo que indican as cifras. Polo tanto, en un país donde o voto é proporcional, debemos asumir que tan ideal é que un teña maioría como real pode ser que eso non se produza. E o que debemos facer os representantes políticos é ser capaces de xestionar con sensatez e ao servicio do conxunto dos ciudadanos o resultado electoral que se derive das urnas. E a cultura de pactos a mí non me parece mala, sempre que os pactos se fagan para beneficiar a sociedade e non consistan en outras cousas distintas. Eu levo 12 anos encabezando un goberno de coalición,
Según todas as enquisas, non sufrín ningún desgaste en 12 anos, e iso solamente cabe unha explicación, e é que o conxunto dos ciudadanos entenden que ese goberno respondeu aos intereses da ciudadanía. Por certo, neste mandato aprobamos un documento como Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eu conozo moitos gobernos de maioría absoluta que saltaron polos aires aprobando un plan xeral, e nós non só nos saltamos, sino que non houve ningún tipo de conflito, ningún tipo de problema. Dito isto, paso á segunda parte da pregunta. A miña aspiración cando me presento ás eleccións é ganalas. Eu non vou a seguir tácticas de algún entrenador que vai ao 0-0. Eu aspiro a ganar. E salgo ao partido a ganar. E se teño o apoio suficiente para gobernar en solitario, eu entendo que os ciudadanos me están dicindo que goberne en solitario. E, por lo tanto, debo respetar esa voluntad. Pero se os ciudadanos me dicen outra cousa, eu debo respetar o que digan os ciudadanos e administrar o resultado ao servicio dos ciudadanos da mellor forma que saiba e poida que se derive das urnas. Son os ciudadanos os que van decidir o 22 de maio, como en cada unha das convocatorias anteriores, se queren un goberno con maioría absoluta, porque eso de maioría suficiente é un eufemismo. É dicir, ou tes a maioría absoluta que é o que che permite aprobar orzamentos, planes, etc., ou non a tes. E se non a tes, dá igual que che falte un. É dicir, dá igual que non teñas un que non teñas dous. É dicir, en ese caso, hai que buscar os acordos necesarios para asegurar a estabilidade do goberno. O peor goberno é o inestable. Son as ciudades que van para arriba, van para baixo e ao final non van hacia ninguna parte. José Manuel. Iba a decir, igual que calquera empresa. Imagínense en calquera empresa que lle pasara, pois, quedar sometido a esos vaivenes. Todo o mundo ten que saber a onde quere ir, definir unha ruta e chegar. E ten que ter os apoios necesarios para seguir ese camiño. José Manuel Pardeiro dice, dado que el absurdo de Gallás no es posible hacerlo volver atrás, ¿ha pensado en la posibilidad de reconvertirlo en una verdadera ciudad de la cultura como Universidad Politécnica de Galicia o piensa dedicarlo a visitas guiadas para alumnos y jubilados como ahora? Eu non penso dedicarlo a ninguén porque é da Xunta, por tanto, é a autoridade competente e a comunidade autónoma. Eu que creo que despois de que se invertiron 300 millóns de euros en unha infraestructura que é de toda Galicia, que está no municipio de Santiago, pero non é de Santiago. Onte eu oí un conselleiro que dicía a cidade da cultura de Santiago, non. A cidade da cultura ou é de Galicia ou non ten sentido ningún. Debe ser a cidade da cultura de Galicia e nós así o asumimos. Nós o que lle pedimos é que se conecte coas vías de comunicación, porque senón eso é imposible poñelo en valor, e que se lle dé un contido que sea atractivo e que, por outra parte, tampouco sea un contido que compita directamente coa oferta cultural da cidade, é dicir, que temos que buscar aí unha complementariedade. Pero o obxectivo de invertir 300 millóns de euros que se levan invertidos ou algo máis ten que ser o ter unha rentabilidade dese investimento. O que non podemos dar por boa é unha solución que diga, oiga, nos sobraban 300 millóns de euros e tiñamos un monte aí e os enterramos. Eu creo que iso é inadmisible e inintelixible. Temos a obrigación política e moral de devolverlle ao conxunto dos galegos ese investimento. Desde las mesas de prensa también le preguntan, señor alcalde, si fue un error tener levantada la ciudad en el año Xacobeo. De ninguna maneira, mire, anos Xacobeos en Santiago tocan todos, quer dizer, non é como as Olimpiadas, que toca unha e o mellor 100 anos despois toca outra. Os anos santos todos son de Santiago, aínda que tarden un pouco. E nas enquisas que lle fixemos aos peregrinos e visitantes, menos do 2% se queixa, menos do 2%. As queixas que nesas fan os ciudadanos de Santiago e, sobre todo, os ciudadanos da periferia de Santiago, que son os que veñen a traballar todos os días. E para eles houbera sido igual ter feito as obras no 2010 que no 2011. Se queixarían exactamente o mismo. E o certo é que se as obras non as houbéramos feito no 2010, no 2011 non poderíamos. Porque no 11 non hai plan E, porque o convenio de travesías coa Xunta, a Xunta o sorprendeu o 1 de xaneiro deste ano, porque coa idea de intentar recuperalo no 2012, pero de momento está suspendido porque non ten dotación presupostaria e, por lo tanto, probablemente, se non as fixéramos no ano 2010, hoxe non se poderían facer. Por lo tanto, creo que aproveitamos a oportunidade e podo asegurar que o turismo
o número de queixas por ese tema é significativamente inferior a outros temas. É dicir, das poucas queixas que hai de turistas, hai algún capítulo que ten máis queixas que o das obras. Justino Casanova dice: el ministro de Fomento ha anunciado esta mañana aquí la inauguración del túnel del Hórreo el día 18 de mayo. ¿No habíamos quedado en que las inauguraciones están prohibidas durante la campaña electoral? ¿Reconoce que se ha forzado la terminación de la obra a toda marcha para cumplir ese objetivo? Voy a contestar as dúas. Primeiro, hai que oír ben, non dixo que se vai inaugurar, dixo que se vai abrir a circulación. O que sería ridículo é ter a obra acabada e tela sellada para que os ciudadanos sigan disfrutando dos atascos, para que non poidan decir, el non dixo inaugurar, dixo abrir a circulación, e iso non hai ningún obstáculo legal. Segundo, pois seguramente se forzou a marcha porque a obra tiña que estar acabada no mes de abril e vai con un mes de retraso. Por lo tanto, non vai anticipada, sino que vai con un lixeiro retraso por unhos problemas técnicos que houve. Ayer el ministro de Justicia se comprometió a apoyar que Santiago tenga un juzgado de lo contencioso, otro de mercantil y una nueva sala de la audiencia. Pero también Caamaño reconoció que la Xunta tiene las competencias para hacer esto. ¿Cree que Feijóo le quitará algo a Coruña para dárselo a Santiago? ¿Se enfrentará a los agravios con Vigo, que también pide lo suyo? Bueno, en realidad a intervención do ministro foi algo máis complexa que eso. E o que plantexou é que sería conveniente que se aplicara en Galicia a nova planta xudicial e especificamente a nova oficina xudicial. E entón, o que decía é que se aplicaba a nova oficina xudicial, o tema tiña unha solución moito máis rápida, moito mellor. Pero iso é unha decisión que debe tomar a comunidade autónoma. O proceso de creación, se non se crea a oficina xudicial, de esos xudgados é un proceso distinto. Ten que ser a comunidade autónoma a que o pida. Ten que dictaminar, entendo que é o Consello do Poder Xudicial, e despois se conta co informe favorable do Consello do Poder Xudicial e cando o Ministerio pode habilitar os xuíces para que se constituya, pero o Ministerio habilita os xuíces, pero as oficinas e o personal o ten que habilitar a comunidade autónoma. E ele, en realidad, o que estaba reivindicando e que Galicia se estaba quedando atrás na posta en marcha do novo sistema de oficina xudicial. El candidato del bloque a la alcaldía de Santiago, llamado con bastante posibilidad a seguir siendo su socio en el gobierno municipal, dijo que Galicia tenía suficiente con disponer de un solo aeropuerto en Santiago, mantenerlo fuerte y potenciarlo como un aeropuerto internacional. ¿Está usted de acuerdo o él fue demasiado lejos? Vamos a ver, eu podría estar totalmente de acordo con él, pero isto é un pouco como o debate do Gallás. Temos tres, é dicir, comprenderá que eu non creo que fora sensato ni realista que eu salira daqui dicindo Bugallo propón o peche de Peinador e Alvedro. Eso, o único que daría lugar sería un titular de prensa a un enfado en outros sitios e carecería de toda virtualidade. A realidade é que hai tres aeroportos. Particularmente penso que foi unha decisión equivocada no seu momento, pero unha decisión que se tomou no seu momento e que hai que asumir como está. Que Vigo e que Coruña van a apostar e tratar de defender os seus aeroportos é inevitable. Non creo que fora realista pensar que fora a pasar outra cousa diferente, pero nós o que temos que apostar é porque o noso aeroporto consolide esa posición de aeroporto central, porque está no medio, porque ten maiores posibilidades de crecimento que todos os demais, porque ten uns costes moitos máis racionales e porque a articulación das novas vías de comunicación, a falta da autovía de Lugo, fai que ao final a comunicación con carácter xeral máis cómoda é a de Santiago de Compostela. É dicir, sin lugar a dudas, os da área de Vigo sempre terán máis cerca a Vigo e os da área de Coruña terán máis cerca a Coruña. Pero, ao final, o que queda no medio e o que pode ser común e prestarlle servicio tanto a Vigo como a Coruña é Santiago de Compostela. E o que é certo é que con un tren de alta velocidade que vai facer o percorrido entre Vigo e Santiago en 31 ou 32 minutos,
un tren de alta velocidade que vai facer o percorrido entre Santiago e Coruña en 24 ou 25 minutos e unhas autopistas que permiten que o Ciudadano de Vigo estea a 45 minutos de Santiago e o de Coruña a 35, pois en toda Europa é moi difícil entender que haya 3 aeroportos, pero é o que hai. É dicir, por lo tanto, de nada sirve queixarse do pasado nin tratar de interpretar o pasado. Nós temos que traballar ao futuro e temos que preocuparnos especialmente de que o noso se siga desenvolvendo como está a facer en estes anos. Daballes antes os datos. Ayer el ministro don José Blanco tuvo que tranquilizar de nuevo a los empresarios que temen retrasos en la construcción de las líneas de AVE entre Galicia y Madrid. ¿Usted cree que de verdad habrá dinero suficiente para llevar a cabo esas obras en el plazo prometido? Ahora sí. Hasta ahora tiña moitísimas dúbidas. Eu creo que esta foi unha das batallas máis épicas. Eu as veño seguindo desde a Executiva do PSOE. Veño seguindo estas batallas e pola amistad co ministro no último ano. É unha batalla porque, efectivamente, facendo un estudio económico imparcial, seguramente chegaría á conclusión de que un AVE Barcelona-Valencia-Málaga ten posibilidades de atraer un número de pasaxeiros moi superior a un AVE que estamos falando da línea Olmedo-Ourense. Iso non parece que sea un tema excesivamente discutible. Por lo tanto, para que se lle dé prioridade ao AVE que ven a Galicia, solamente se pode facer esgrimindo unha razón de Estado. Un Estado é máis que unha economía, un Estado ten que articularse internamente e un Estado ten que protexer aquelas zonas que atravesan maiores dificultades do propio Estado. Senón, para que queremos un Estado? Bueno, pois, eu creo que o ministro Blanco o que defendeu é o AVE a Galicia, como nun momento determinado se podrá defender o AVE a Extremadura ou hacia Lisboa como unha cuestión de Estado e como parte esencial da solidaridade interna que debe existir dentro dun Estado. Pero, lóxicamente, é posible que grandes compañías que teñen como garantía a propia obra, os bancos, analistas financeiros, pois, efectivamente, empezan a analizar o volumen de viaxeiros previsible no AVE de Valencia a Barcelona e no AVE de Olmedo a Ourense, e, efectivamente, hai unhas diferencias sustanciales. En calquer caso, é o que teño claro, é que o difícil é facer o AVE a Galicia. Que o AVE entre Barcelona, Valencia e Málaga vaise facer porque hai 24 millóns de persoas en ese Interland e hai unha demanda potencial que xustifica perfectamente a construción dese AVE. E ademais porque gran parte desas líneas de AVE xa están ou van a estar construídas inmediatamente. En cambio, o AVE a Galicia todos temos claro que a decisión é ahora ou hai que esperar 15 anos ao menos. Porque se entra por diante o AVE do Mediterráneo, pois é posible que en un momento determinado entre por diante o AVE de Lisboa como unha razón de Estado e da Unión Europea e nos acabaríamos pasando pois a un escenario non de 2 ou 3 anos, sino de 2026 ou 2027. Por tanto, creo que é unha decisión arriscada, valente. En este mesmo sitio, o ministro, como vostede lembrará, empeñou o seu cargo de que o sacaba. Todos confiamos en que fora verdad, porque a alternativa era moito peor e ao final saliu. Ese AVE está financiado, a licitación está convocada e desde logo eu creo que xa entrou en un proceso que non ten marcha atrás. También le preguntan, señor alcalde, cómo va el asunto de los debates, de sus debates con el candidato del PP, Conde Roa. Usted ha venido rechazando las distintas ofertas. Ayer Correo Televisión le hizo la suya. Usted se ha venido escabullendo porque siempre ha habido debates a 3, es decir, incluyendo al cabeza de lista del BNG. ¿Aceptará un debate a 2 con el Partido Popular? ¿Por qué no hacerlo? ¿Tiene tanto que perder? Non, mire, non é deso, e ademais de unha explicación clara desde o primeiro momento. Todo isto é un montaxe para intentar desfacer desaparecer o bloque. E eu non vou ser cómplice deso. Primeiro porque para que un goberno funcione ben debe haber un principio de lealtad entre os socios dese goberno. E a mí me parece que un socio ten que ser solidario co outro. Segundo, porque democráticamente tampouco me parece que se poida excluir a 7.000 personas. E terceiro, porque en Santiago quen exixeu os debates co bloque foi o PP. Claro, daquela lle conviña ano 1995. O obxectivo era arrebatarlle a maioría absoluta ao PSOE. E o PSOE aceptou ese debate a 3.
porque entendeu que democráticamente debería ser aceptado. Ora resulta que non lle convén e cambiamos e decimos que quede fora. Eso é unha estrategia de enredo que desde o primeiro momento dixen que non, porque ademais nos obligaría a pasarme toda a vida debatindo. Quero decir, se houve un medio de comunicación a debater co candidato do PP, o día seguinte o candidato do PP debe debatir co do Bloque e eu debo debatir co do Bloque tamén para compensar, e son cada medio. Mire, eu con quen quero debatir é cos ciudadanos. O señor Conde Roa o dou por imposible, en moitos sentidos, pero en ese tamén. Por lo tanto, non é nin que teña nin que perder, nin que ganar. A cuestión é que me parece antidemocrático, me parece insolidario e, desde logo, se eu me prestara a eso, non me parecería leal con quienes son os meus socios desde hai 12 anos. Le leo la pregunta de Antón Loaces. Dice, ¿por qué se ha retirado del orden del día del Pleno un punto relacionado con la venta de acciones de la empresa mixta SADE, que gestiona el multiusos y Santa Isabel? ¿Tiene que ver esta retirada con la resistencia del BNG a que se privatice un servicio público? Perdón, ese servicio, si fuera por privatizar, xa está privatizado. Esa é unha empresa que o que ten é un tercio de capital privado, perdón, 2/3 de capital privado e un tercio público. O único que se trata é entre particulares que se transmitan as súas accións, pero a proporción de capital privado e público se mantén exactamente igual. Eu que creo que era un tema que se iba a utilizar demagóxicamente, entonces tampouco teño unha urxencia en darlle solución a ese tema antes do 22 de maio. Me parece que con total tranquilidade e con máis serenidade se poderá analizar ese tema no mes de xuño, pero non ten nada que ver con privatización, non privatización. Esas sociedades son 2/3 de capital privado, 1/3 de capital público, e o meu criterio é que siga sendo así. O que sí quero é que os 2/3 de capital privado estén en distintas mans, é dicir, que non se agrupen en unha mesma man. Usted accedió a la alcaldía en 1998, fue elegido en el 99, en el 2003 y en 2007. Va camino de ser el alcalde de Santiago de toda la vida. ¿No se siente cansado algunas veces? ¿No le apetecería cambiar de disco? ¿Será esta la última vez que se presente? Zapatero se puso el límite de 2 candidaturas, usted va camino de la 4ª. ¿No convendría establecer un límite máximo de legislaturas en los gobiernos municipales tamén? Mire, nos gobernos municipales, empezo polo final, o mandato mínimo para facer algo efectivo son 12 anos. Voulle poñer un exemplo. Hai que facer un plan xeral. Eu non conozo a ninguén que sea capaz de facer un plan xeral, polo menos nunha cidade como a nosa, en un mandato. A mí, en concreto, este plan xeral empezamos no mes de xuño do ano 2001. Mandato 99-2003. Seguiu a súa tramitación todo o mandato 2003-2007 e aprobouse definitivamente en outubro de 2008. 3 mandatos. O meu querido amigo Orozco acabanlle de aprobar parcialmente o Plan Xeral de Lugo. Leva 12 anos con ese tema. E eu vexo a Javier Losada, o alcalde de Coruña, empezou co novo Plan Xeral de Coruña, Paco Vázquez, sigue Javier Losada, segundo mandato, e vai ao terceiro mandato para sacar adiante un plan. Un alcalde que sea alcalde da súa cidade e que non poida definir o proxecto de cidade. Un para que é alcalde, para tapar baches. Eu creo que a gran aspiración que temos e a gran dificultad que temos os alcaldes é temos que xestionar o día a día e temos que xestionar os temas importantes. E a clave de todo é que o día a día non nos coma o tempo e abandonemos os temas importantes. Porque o día a día sempre hai baches, sempre hai malezas que cortar, sempre hai unha veciña que se enfada con outra, sempre hai un problema de un colectivo que se enfadou por algunha cousa. Eso é todos os días. A clave é que temos que ter un pouco 2 vías. Unha, na que avanzan os temas importantes, e o importante debe prevalecer. Incluso, ás veces, eu digo unha cousa que a xente lle choca, digo, non, mire, que ás veces o importante debe prevalecer sobre o urxente. Porque senón o importante queda sin facer, ao final a cidade perde as súas oportunidades. O que hai que intentar é valorar que é o que é urxente, cal é o máis urxente e de procurar ir dando unha resposta caída, pero sin abandonar o importante. Eu creo sinceramente que ningún bo alcalde está solo 8 anos de alcalde. A partir
De aí é cando efectivamente se empezan a observar os resultados. En segundo lugar, entrando na parte anterior, se esta será a última vez, pois non o sei. Eu tiña claro que a miña aspiración política era ser alo menos 12 anos alcalde de Santiago. A partir de agora eu creo que hai que velo mandato a mandato. En este momento eu analicei cos meus colaboradores, pasei unha enquisa para preguntarlle aos meus veciños a pregunta fundamental, e se están cansados de min. Porque cando leva certo tempo, a pregunta fundamental non é se o faz ben ou se o faz mal, é se cansaron ou non. Se os faz ben, mal, pois podes arreglalo. Se están cansados, eso ten moi mal arreglo. E os meus veciños, o que me saliu daqui é que non estaban cansados, que ao revés, era no que máis confiaban para que seguir ao frente da nave. E dixen, pois, se os meus veciños son eu a persona na que máis confían para que siga ao frente da nave, eu estou disposto a seguir e non vexo ningún motivo para que en un escenario tan complicado como este deixalo. Pero con absoluta franqueza, esa mesma pregunta teria que repetir no 2013 ou 2014 e ao mellor a contestación é distinta da que foi agora. E se a contestación é distinta, pois automáticamente o que eu informarei o meu secretario xeral e os meus colegas, queridos amigos, hasta aquí cheguei, hai que preparar o relevo, que eu xa non son. Dolores Feito dice, usted dijo el otro día que quería una campaña limpia y con candidatos dignos. ¿Cree usted que Conde Roa no es un candidato digno para ser alcalde de Santiago? ¿Se puede embarrar mucho más aún el terreno de juego electoral en Santiago, teniendo en cuenta las muchas cosas que se están diciendo, que están saliendo, incluso de índole personal? ¿Vale todo en campaña? Eu non creo que eso sea así. É dicir, o que está pasando en Santiago de Compostela é que hai unha campaña bastante sucia por parte dunha formación política que se dedicou a acumular dosieres durante 2 anos e que ahora de repente os está alargando todos en campaña. Pero iso é unha única formación política que está facendo e casualmente é a que encabeza o señor Conde Roa. O resto mantemos un respetuoso silencio e unha gran prudencia sobre moitas cousas que eu sei que el ten o temor de que digamos, pero non as dixemos, nin a miña intención é dicilas. Nin a dixemos, nin a miña intención é dicilas, nin entrar en ese terreno. Pasa que hai unha estrategia moi conocida que é poñerse a tirita antes da ferida, é dicir, por se acaso aquel vai contar isto de min, eu xa me vou poñendo a tirita. Esta é unha cidade de 95.000 habitantes, donde todos nos conocemos e todos sabemos o que hai. El tamén, eu tamén, e todos os que son de Santiago tamén. Por lo tanto, eu non teño nada de que decir, nin nada que falar. Me limito a presentar o meu proxecto, a miña proposta. Por certo, vostede veu que eu citara ou me referira a él en algún momento na miña intervención? Seguro que non. E eu que fago sempre? Sorprendentemente, hai unha persona que se dedica todo o tempo a falar mal de min e depois dice, no, o problema é él, que ele é o que quere falar mal de min. Eu que non o cito nunca. Ou procuro non citalo, ou non falar del. E eu espero, a mí gustaría que ele fixera o mesmo, pero tampouco lle podo pedir tanto. Por lo tanto, eu seguirei coa mesma línea que seguir sempre, que presentando, rendindo contas ante os ciudadanos e presentando cal é a proposta e o proxecto para o futuro, e dicíndolle aos ciudadanos algo que me parece moi importante, que nunha situación de crisis a confianza é un valor fundamental. Por tanto, eles deben valorar en quen poden confiar e en quen, o mellor, non poden confiar tanto. Pero iso será unha cuestión deles. Señor alcalde, para cambiar de tema y también para terminar, usted se ha referido a la poca ambición del entrenador del Real Madrid que salió en la primera parte de las... No dixe do Real Madrid. Salió con el planteamiento de 0-0 y luego terminó como terminó. ¿Qué equipo quiere que gane esta noche? ¿O cuál espera que va a ganar? Es unha pregunta moi comprometida. ¿Juega España contra Cataluña en este partido? Precisamente non creo eso. Mire, eu creo que debe ganar o equipo que fai o mellor xogo. E para min ese é un. E, por tanto, me gusta que ganen os que xogan ben e que perdan os que xogan mal. ¿Cuál es el mejor? Pois en este caso Barcelona para min, pero entendo que é unha opinión perfectamente discutible. Xa veremos o partido desta noite e eu verei en compañía de Bernardino Rama, co que acabamos tendo graves crisis políticas
bueno, de crisis que de momento non se trasladaron ao ámbito político, sobre todo despois do 0,5, pero a mí o que me gusta é que gane o que xogue ben. E desde logo me doi moitísimo, porque eu creo que isto vou a facer unha comparación que a mellor é odiosa, porque se refire ás mulleres maltratadas. Dice, cando alguén che quere, non te pega ou non te maltrata. Eu quero a España e quero a Cataluña. Me parece que España sin Cataluña sería un país moito máis pobre e sería un país diferente do que é. Entón, me molesta que en un momento determinado se intente facer sentir a un vasco, a un catalán, a quen sea, como se fora de fora. Non, eles son parte de nós. E desde logo eu me sinto moi feliz cando un equipo español, e digo español con total claridade, sea vasco, sea catalán, sea o Madrid ou sea o Deportivo da Coruña, xoga en calquer sitio do mundo e gana. E cando xoga entre equipos españoles, pois me gusta en primeiro lugar que gane o que o mereza, por principio básico. En segundo lugar, eu teño unha filla, que é a filla única e que desde pequeniña decideu ser do Barça. Eu nunca tuvera maior interés en serlo, pero a pobre estaba ela sola, todos os primos eran do Madrid, e sentime obligado a apoiala e quedei aí un pouco enganchado. Que lle vamos a facer? Muchísimas gracias, señor alcalde, por esta segunda vez que estamos en Santiago. Ha estado también en Madrid. Muchísimas gracias por su confianza en nosotros. Don Pedro Pérez, en nombre de las entidades que hacen posible esta tribuna, va a despedir el acto. Muchas gracias, José Luis. Bueno, yo quiero sumarme a tus palabras de agradecimiento a nuestro alcalde porque haya utilizado esta mañana nuestra tribuna para exponer sus ideas, sus proyectos, recordarnos las realidades que hoy disfrutamos gracias a su gestión a lo largo de estos años. Pero yo me voy a permitir la libertad también de decir que por encima de los proyectos y las realidades de su gestión yo considero que nuestro alcalde reúne una serie de valores, empezando por su bonomía, de la cual hemos tenido muestras en su intervención esta mañana, su accesibilidad, la sensibilidad y el calor, el apoyo que siempre ha mostrado por los proyectos, por las ideas que le llevamos, eso sí, siempre que de ellas se deriva un beneficio para la ciudad. Yo por eso quiero desearle éxito en esa reválida a la que se enfrenta el próximo día 22, porque estoy convencido de que su éxito va a depender en cierta medida del éxito de muchos proyectos y de muchas ideas de las personas que asisten esta mañana a esta tribuna y de los que no han podido asistir. Muchas gracias, alcalde, y muchas gracias a todos ustedes por su asistencia.